teraxe. A miña vasoira vai bella como a mí. Calquer día morremos as dúas afociñadas. Ai, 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 vou ver onde caín, a ver se acertei co sitio. Vaya, pero se nos trouxen as gafas de cerca. Vou preguntar a esta xentiña. Vostedes, estou en Xalúndez, non si? Si, isto é Xalúndez. A mí non me encana un pipiolo calquera. Ai, dóeme o lombo. Voume sentar neste recuncho mentre agardo polas miñas comadres. Miñas donas, meus señores, aquí estamos os tres cegos. Vimos contar unha historia, ai, mamasiña, que medo. De meigallos e fantasmas, de vampiros e morcegos, ruxe, ruxe na negrura, ai, mamasiña, que medo. Remirando e relambido, neste arrepiante castelo, vive o xigante Xubenco, ai, mamasiña, que medo. Ten Xubenco grandes dentes e grandes ollos funescos, ten voz de tranca arrepiante, ai, mamasiña, que medo. Cando chega a noite pecha, sai o Xubenco famento, papa o primeiro que atopa, ai, mamasiña, que medo. Logo de papa la xente, e co bandullo sacheo, deitase cun ollo aberto, ai, mamasiña, que medo. Asexando todo o día, este xigante noxento, quere engulirnos a todos, ai, mamasiña, que medo. Quen atope co xigante pode facer testamento, nos fuximos por si acaso, ai, mamasiña, que medo. Bah, andrómenas, paparruchas, pero quen vai creer semelante historia? Nos. Como? Credes vos que pode ser certa semellante parvada? Sí. Pero que clase de xente vive neste lugar? Se ese conto non asusta nin os nenos de chupeta. Bah, sodes todos uns cagainas. Sí, señor, uns cagainas, aparrulados, uns papalerións, uns paifocos, uns... Alta aí, un momentiño, desculpe vostede. Cree que imos permitir que unha forasteira veña facer a chufa a nosa conta? Sí, porque vostede é forasteira. Ben se ve que se fose de aquí non andaría tan arbichada nin tan checherocheira. Nin tería lingua tan afiada. Sí, señora, que os aquí presentes, habitantes todos deste lugar, ben sabemos que o de Xubenco non é un conto. Ai, non diga o seu nome que me dá un desmaio. Ai, sí, sí. A min, cando eu decir Xubenco, dame unha comachón. Achis, achis. Ai, sí, sí. Parade, que si decide Xubenco, espirro e non dou parado. Achis, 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 achis. Ai, sí, sí. Eu, é dicir Xubenco, e chorar, os sete chorar. Alto! Un momentiño, que se tedes pensado pingar o moco moito tempo, podedes aforrar o traballo. Non soporto os melodramas. E quen é sendo vostedes, se non é moito preguntar? Oh, desculpen, que non me presentara. Chámome Celidonia Colondra e son bruxa profesional. De aí que non me asusten as historias de ogros nin de xigantes, por moi lambos que sexan. E como foi que caeu por aquí? Vironme caer. A miña vasoira vai bella, pero o piloto automático aínda funciona de maravilla. Foi dicir, vasoira, a Xalúndez, e caer xustiño ali. Vos sería aterrar, mellor que caer, pero que se lle vai facer? E por que quería vir xustamente aquí? Pois verá, todo o mundo sabe que as bruxas de vez en cando facemos unha xuntanza coa lúa chea e esas cousas.
e sempre buscamos un lugar solitario como este, inda que chegar foi un barullo. O tráfico polo ceo anda cada vez peor. Avións, satélites e toda esa ferralla voando por aí solta. Vos sería... De seguro que as bruxas están nun atasco. Pois sí que é curioso, porque aquí hai tempo que non chegan visitas, nin os mosquitos veñen. Moito mellor. A min aseguraronme na axencia de viaxes que en Xalombe non hai nin turistas nin mosquitos. Sempre van xuntos uns e máis los outros. En unha noite de bruxas non hai nada máis molesto que os mosquitos e as fotos dos turistas. Acauge, señora bruxa, que de esos turistas non lle hai, non? E como vai a velos? Se os primeiros que chegaron eran uns papáns. Sí, o verán este lo dixeron. Oh, Wonderful e a la foto. Pobres turistas, o xigante papounos a todos. Xa dicía eu, andan por todas partes. Mira aquí pasar as vacacións a bondullo dun xigante. E se cadra, estaban de lugar de mele todo. Un momentiño, queren dicir que o xigante é de verdade? Sí! Pero alguén terá que facer algo para resolver o asunto. E o rei? Teredes un rei que vos defenda, non? Non. A ese, Papoulo tamén. E o alcalde? Non. E o garda de tráfico? Non. E a presidenta da AMPA? Apagounos a todos. A todas as autoridades. Carafio, pois sí que ten bo dente o tal Xubenco. Non, o cura. Paulo. E agora que pasa? Tedeslle medo a cura tamén? Non, o cura, Papoulo tamén. Hai tempo. Esa é a campa a que pusimos na porta do xigante. Sérvenos de aviso cando sae do castelo. Paras. A ver. E agora que pasa? Tedeslle medo a cura tamén? Non, o cura, Papoulo fai tempo. Hai tempo. Esa campa é a da porta do xigante. Nos avisa. Sérvenos de aviso cando sae do castelo. Oh, ai! E máis vale correr, porque lle aseguro, señora, que o xigante tanto lle ten un menú como a outro. Na merenda de Outer pilloume os 4 porcos que tienen. E bebeu os 20 bocóis de viño que agardaba eu na taberna. E gracias a que estábamos agachados, que senón hoxe non quedaría de nos ningún ouso por encilla. E que facedes aquí parados? Correde! Eu non dou moito creto a esta historia, pero polo sí ou polo non vou agardar aquí a que chegue o xigante. Así que arre, basouriña, e ímonos voando. Oh, dixen arre, basoira. Xusto agora que ven o xigante non arranca. Oh, que pasa aí, desgraciada? Non tes medo do enorme xigante xuenco? Vaite! Oxe! Mamasiña, o xubenco non sei, pero ti és grande. Va, eu son un simple morcego de castelo. Ai, se o morcego ten ese tamaño, non quero nin pensar como será o xigante. O xigante é descomunal. Faise noites só coa súa sombra. E tiveches sorte ti hoxe, porque o meu señor, o grande xigante xuenco, atópase doente e non pensa deixar a cama. Mandou sair para buscarlle un doutor. Ai, meu pobre, que calo mal que padece. Non che vou dicir, os informes de saúde son confidenciais. E vais tratándose dos informes de saúde dun xigante, que logo todo se sabe e perdese o respeto. E xa este vende tanta parola. Veña, eu xente localizar un médico. Médico! Médico! Hai algún médico na sala? Como vai haber un médico? Se o papou o xigante hai 3 días. E de sobremesa, papou tamén o boticario. Vaya, e agora que vai facer vostede, morcego? Non
que o meu señor, o descomunal xigante xubenco, precisa axuda de contado. Está moi maliño. E vostede non é por molestar, pero coa pinta que ten non será unha bruxa. Sí, señor, é vostede moi agudo, pero se pensa que pode ter un remedio para o seu xigante, vai dado. Son bella desmemoriada, non me lembro das receitas de meigallos nin de bebedizos máxicos. Ademais, teño as miñas ocupacións, imos facer unha noite de bruxas e casualmente por aí veñen as miñas comadres. Celidonia, a miña comadre, a bruxa Celidonia Colondra, a veterana de todas as meigas chuchonas. Hola, boas. Chincha, canto tempo, pero a pequena Chincheta, a miña fillada. A mesma, pero non é pequena, xa vai crecida. Esta é a súa primeira noite de bruxas. Ten unha ilusión de vece pola aprender o oficio. Por que levas a pinta? Xa sabes, a xuventude de agora. Ademais, fai carreira nunha universidade estranxeira. Chincha, non me veñas a min agora con parvadas. Que as bruxas non andamos por aí con cursiñas de inglés. Falámonos todos os idiomas dende o primeiro día. Acouga, madriña, que os meus estudios centranse nas novas tecnoloxías. Ese cadra, o día de mañá entra na Citroën. Porque digoche, comadre Celidonia, que as bruxas como nós non temos xa pouco futuro. E menos imos ter se ficamos aquí paradas. Alá en riba hai un xigante, e se o deixan papa o mundo inteiro. Así que arrinca a túa vaixoira e ímonos a carreira. Peña, axiña. Non pode ser, Celidonia. O que eu dicía, xa non somos nada. Non teño vasoira, non pasou a ITV. E a túa Chincheta, onde vai a túa vasoira de voar? Ai, madriña, ainda non teño idade para o carné de conducir. Perdón, pero vostedes veñan a falar de vasoiras, que aquí hai unha emerxencia médica. E por moi chochas que estean, as bruxas sempre traballaron na rama sanitaria. Así que agora mesmo veñen comigo ao castelo e preparan un bebedizo básico que poña remedio ao mal que padece o meu señor. O colosal xigante xubenco. Alá arriba, nin de broma. Non hai ascensor, non hai vasoira de voar. Ademais, que me dio a mí que non nos vai engulir en canto cheguemos. Pois que queres que che diga, Celidonia? Nestes tempos que corren, nos que todo é de mentira, a min pícame a curiosidade por ver un xigante auténtico. Se cadra é un príncipe migado e se lle dou un bico de amor pode que volva ao seu tamaño natural e case comigo, Ai, nena, que parvadas se che corren. Deixa, son cousas da idade do pavo. Veña, imos las tres na túa vasoira. Mecánico! Un mecánico! Isto é unha emerxencia! Hai algún mecánico na sala? Aquí mesmo, señoras. Talleres Ferraganchos, servizo de grúa concesionario oficial Xambón. Cal é o problema? O problema son xos anos. Aquí a miña vasoira vai bella e non quere voar. Imos ver. Motor de arranque estragado, tren de aterrase escachado, depósito de combustible, bota por fora e o máis grave, hai piollos. Iso é normal. Hai xente que ten un gato ou un can, pois non teño piollos de toda a vida. O caso é que non o podo amañar. Son 30.000. Pois con 30.000 piollos, se os poñemos a todos de acordo en dar un tempo a un tempo, ainda podemos subir o castelo. Boa idea, Chincha. Alá imos! Piollos todos, 1, 2, 3, Celidonia, mete a segunda. E que me paga a mí o desplazamento? Acto 2. Dereitiñas ao perigo. E axudadas polo vento.
chegan as 3 bruxas tolas. Ai, mamasiña, que medo. Ai, que golpe! É un dente menos. É a noite de bruxas máis emocionante da miña vida. Morcego, onde que está ese príncipe meigado de xigante? Non é o príncipe Beigado, é o meu señor, o xigante Xubenco. E advírtolle, mocilla, que non lle gustan os bicos nin as cartallollas. Ai, picou un bicho. Sería un dos piollos. Non, chincha. Non é un piollo, semella picadura de mosquito. Van encher o corpo de espullas. Ai, picoume a min tamén. Demo de mosquito. Non, Se cadra non é un mosquito, pode tamén un príncipe meigado que semelle un mosquito, oi, chinchetiña, escoita ben a túa primeira lección de bruxas. Os príncipes emeigados non existen. As bruxas temos máis que facer que andar enmeigando e desenmeigando a realeza. Así que se queres andar por aí bicando mosquitos xigantes ou morcegos, ala ti. Pero eu vexo ese mosquito e esmagalla os enmiramentos. Buah, o meu príncipe mosquito faragullado. Celidonia, muller, non sexas tan bruta, que a rapaza está sensible, que a idade do pavo recontra. Pois que aprenda dunha vez que somos bruxas que ao público anunciámoslle unha de medo e que a pouco que me descuide isto convértese nun melodrama. Rematáronse a discusión. Pois vale, vou buscar o meu inmenso señor, o xigante Xubenco. Vale, vale, a que agardamos? Ai, que emoción. Que ves horrible tan pequeñas parecer. Ai, mamasiña, que medo. Andrea. Miñas donas, meus señores, aquí chega meu titánico señor, o xigante Xubenco. Que xigante é vostede? Que broma é esta? Non é broma ninguna. Eu son o xigante Xubenco e a miña danza é esta. Estou encollido! Lavaríase moito. Eu por eso non me lavo nunca. Non, señora, non. Foi así, sen máis. Espertei pola mañá e xa estaba pequerrecho. Xa ven, nin xigante nin nada. Ata os calzóns están encollidos. Oh, está clarísimo. Antes era vostede un xigante porque estaba enmeigado e agora volve a ser un príncipe normal. Pero que di esta tola? Eu son o xigante Xubenco e non un piquimín de príncipe. É a idade do pavo. Vale, pero eu preciso ser un xigante de novo. E non consinto que me tomen o pelo. A ver, que remedio traen para mí? Ai, meu neniño, hai 30.000 anos levamos toda clase de bebeditos máxicos. Agora só temos para as dores de reuma, Para o mal de amores, para a vesícula, para o colesterol, para o acné juvenil, para o ácido úrico. Basta! E o termo do caldiño quente. Para xigantes encollidos non levamos nada. e mira que tiña eu ganas de ver un xigante de verdade. Oh, morcego! Bota fora da miña vista toda esta cacharrada e fai que se vaya este atallo de tola. Ai de min, que desgracia! Se cadra, eu podo atopar algo. Non, filliña, que vas poder? Se ti és aínda moi nova. Non te preocupes por este desagradecido. Os cambios de tamaño son o máis difícil da bruxería. Nos meus mellores tempos preparei moitos beberizos de agrandar e encoller, pero agora, de bella, non me podes memoriada. Imos que
pero eu domino as novas tecnoloxías e casualmente levo aquí na miña maleta un ordenador portátil do máis xeitoso. É o último descubrimento cibernético, o máis avanzado do mundo da robótica. Oh, xa sabes, será para botar o mal de ollo, non si? Non, chames ocos listos, todo sabe e todo pode ver. Dende as cousas máis grandes ata as microscópicas. Domina todos os datos, toda a sabedoría. Non sei, a miñas cousas modernas... Oh, e te manda a distancia. Tanta atrapallada inventan de hoxe en día. Ocos listos conectado, sinala a opción. Primeiro, plano tipo xuvenco, describir problema. Tipo xigante con encollemento agudo. Causa descenso de volumen do seu sangue de orixe parasitaria. Que ben fala. Non entendín nada de nada. Está claro, ocos listos di que o xigante lle chucharon o sangue, por iso encolleu. E dime, ollo listo, quen foi o chucho? Quen foi? Vaya, xusto agora quedou sen batería. Ja, ja, ja. Así que hay alguén neste castelo que anda a mollar la palleta a conta miña. Vou dar contigo, bicho piolloso. Sexas quen sexas e te agaches onde te agaches. Meu pobre, vai coller un trauma. Non será el o que lle chucha o sangue. Non, non. As fantasmas son espíritos puros e non se alimentan. Pois este está ben lucido para ser un espírito puro. Se cadra o espírito puro dun príncipe amegado. Maldita idade do pavo! Anda, pero se xa é medianoite. Boas noites. Outro día a ver se fan menos barullo, que así non hai quen pegue ollo. ¡Socorro! ¡Un vampiro chucha sangue! Ramiro! Celidonia, Ven aos meus brazos, Ramiriño do meu corazón. dame unha aperta, Celidonia, meu amor. Cuidado, madriña, que un vampiro e os vampiros chuchan o sangue. Que vai chuchar que vai chuchar? Se este é o meu Ramiro, o único sangue que toma é o das fillos de Entroido. Acouga, chinchetiña, que Ramiro é como se fose o seu príncipe enmeigado. Agora de bella, a idade do pavo, non? Un momentiño. E quen lle deu permiso a vostede para instalarse aquí? Por máis inofensivo que parezca, o castelo é meu. Vostede perdoe, pero pensei que isto era un turismo rural. Nada, pero fora, que isto xa parece unha feira. Adeus, Ramiro. Adeus, Celidonia, guardareite por ti, levareite no meu corazón. Chao. Ai, síntome nova despois de ver o meu amor. Celidonia, muller, ten un pouco de sentido. Iso non é unha mociña. Ai, pois eu síntome como unha rapariga. Si eu tamén lembro da maneira de facer o bebedizo, de agrandar xigantes. Oh, axiña, morcego, trae novos cacharros. Ánimo, Celidonia, xa estou lista. Ánimo, Celidonia, xa estou lista.
enxada de metilo, unhas babas de cocodrilo e... Pichiclán, xa está. Venga, que boa pinta ten. Buah, e teño que beber esa porcallada. Sí, pero hai que deixalo un tempo en repouso, non vai a fallar. ¡Hurra! Somos bruxas outra vez. El viento soba tu cabello. Me matan esos ojos bellos. Me gusta el color de tu piel, el color, y cómo me hace sentir. Ja, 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 ja. Eu vou ser de novo un terrible xigante. Ja, ja, ja. Alto aí! Pensa seguir aí papando xente? Non aprendiches nada de toda esta historia? É que tiña que aprender. Eu sempre fui un xigante canalla e malvado. E non me veñas ti agora con leccións. Eu son como teño que ser. Pois todo o mundo aprende algo. Eu hoxe aprendín que un xigante mingurrias como aquí non merece ter amigos que lle boten unha man. Acouga, chinchetiña, que en canto beba o preparado vais a converter nun xigante grande de corazón. Como que de corazón? E de corpo? Aquí non se vai. Non te queixes, a grandeza de corazón é o mellor que pode ter unha persoa. Ben mirado, levades razón. Eu vivía aquí sen preso, como un morcego. Calquera día papaba tamén. E agora teño o castelo cheo de xente que me axuda. Xa non preciso ningún bebedito, porque xa sinto como vai agrandando o meu corazón. Buah, quero vos moitísimo a todos. Son toda moda amabilidade. Morcego, baixa xa luces e dille a toda a xente que veña, que xa son boa persoa e de grande corazón. Buah! Sí, señor Xubenco, que grande corazón. O que eu temía, xa se montou un melodrama. Vai ser mellor que leve a bebediza á cociña. Que se ven moita xente, vaise esparecer polo chan. Nada, Xubenquiño. Cando queires xogar o dominó, xa sabes onde están. E cando teñas fame, vas ao mercado como todo o mundo e xa está. Socorro! Axuda! Hai un mosquito na cociña! Pois esmagállao. Imposible! Papou todo o bebedizo! Ja, ja, ja! Agora vai ser un mosquito grande de corazón. Estaba bo ese caldiño. E non terán por aí outro para desenmeigar un príncipe convertido en mosquito. Aquel xigante larveiro, co seu corazón inmenso,